O porco celta, a pataca, os grelos e o mel de Galicia serán os protagonistas a partir de mañá das exaltacións gastronómicas do mes de setembro. Productos co selos e indicación xeográfica protexida e denominación de orixe, que se poderán degustar dende o día 20 ata o próximo día 29 en 50 establecementos de toda a provincia. Un programa promovido pola Asociación de Hostaleiros co apoio da Deputación, que conxuga a produción dende o agricultor ata chegar ao consumidor. Un pilar fundamental da nosa provincia que ensalza a excelente calidade do producto, ademais de promover o turismo gastronómico. Todos aqueles que queiran saborear estos exquisitos manxares poderán consultar os establecementos adheridos na páxina web da Deputación e na de Para Comer Lugo.